Bueno, boas tardes, vamos coas noticias doce, vale? Haití, a violencia cerra redaccións e silencia a prensa. Mais alá de poñer o peligro na democracia e a liberdade individual, o periodismo se ha convertido de alguna maneira nunha maneira de supervivencia para a xente en Haití, porque gracias á súa labor a xente sabe a que áreas poden ir e cales deben evitar durante o día ou un período determinado. Os periodistas que traballan en Haití enfrentan unha amenaza constante de morte ou lesións por parte de pandillas criminais que se expanden rapidamente mentres continúan informando sobre noticias e datos que esperan axuden a manter a salvo aos seus cidadáns. A nación caribeña enfrenta unha inseguridade generalizada, así como unha pobreza crecente. 1,4 millóns de persoas se han visto obligadas a huir dos seus fogares, principalmente debido á violencia exercida polas pandillas. Mais alá de poñer en perigo o dereito da información, base da democracia e liberdade individual, o periodismo se ha convertido nunha forma de supervivencia para moita xente en Haití. Bueno, pois dadas as circunstancias do sitio, utilizan o periodismo, vale, pois para informarse sobre que zonas son perigosas, a cales hai que ir e a cales non, vale? Isto presenta unha realidade moi grave, vale? Como sempre, pois estamos mirando titulares vulneran por completo os dereitos humanos, pouco máis hai que decir, vale? Porque antes de todo isto está moi ben se viñera acompañado pois dunha serie de información que diría a forma na que os gobernos van a actuar contra este tipo de crimes contra a humanidade que se están a levar, vale? Pero o único que ven é información que polo menos ven información, vale? Pero non ven acompañada nunca de acto. Pois dende hai anos xa miramos pois que o goberno de Israel está levando a cabo actos terroristas e actos xenocidas, trata de culpabilizar os demais, vale? Non é nada novo estas actuacións por parte do goberno de Israel. Vamos a ir cos vídeos 12, vale? De Spanish Revolution. Banksy lo ha vuelto a hacer. Una obra suya apareció por sorpresa en el centro de Londres. Una escultura que muestra a un hombre de traje marchando con una bandera que le cubre el rostro y que le impide ver que está a punto de precipitarse al vacío. Un hombre cegado por una bandera que le tapa los ojos. No ve que avanza hacia el vacío. ¿Te suena de algo? Robin Gunningham, más conocido como Banksy, ha captado la esencia de nuestros tiempos, donde el capital recurre al nacionalismo más radical para blindar sus privilegios, a costa de llevarnos al borde del precipicio. Una crítica maravillosa al nacionalismo ciego, a ese poder económico y político que utiliza el sentimiento nacional para inculcar el miedo y la ansiedad hacia el otro. Un nacionalismo ultra que provoca guerras y luchas genocidas y que está llevando a la humanidad al abismo. Es la representación tridimensional del periodo oscuro y caótico que está atravesando la humanidad y su posible caída por la avaricia y sociopatía de unos cuantos miserables. Como siempre, grande Banksy. Bueno, eu casi podería aportar un pouquiño máis, vale? Porque o tema da que a bandeira, pois a moitas persoas, vale, céntranse principalmente pois en defender bandeiras, vale? En defender, por exemplo, nos está levando Estados Unidos, por exemplo, moita xente leva a bandeira aos Estados Unidos, moita xente leva a de Israel, vale? Moita xente leva moitas bandeiras no peito, vale? Pero ao final o que hai que defender pois é que todos somos iguales, vale? Que non hai bandeira que este por diante dos dereitos humanos e de todo eso, vale? Por eso que moitas veces unha bandeira pois pode ofuscar a mirada de algúns, vale? O tema do precipicio pois obviamente moi aplicable. Aquí temos utilizado o concepto precisamente para falar de que estamos a punto de caernos nun precipicio, vale? As condicións cada vez son máis duras, non hai o cambio climático está afectando xa a uns sectores pois moi o cambio climático obviamente a moitos sectores xa, vale? Podemos ver como está afectando a moita biodiversidade do planeta, están subindo as temperaturas, están desconxelando os polos, vale? Por parte de países como pode ser os Estados Unidos e o sistema capitalista, pois non hai non se permite parar tomar en conta pois isto que está exixindo o planeta, estes cambios pois que se están levando a cabo precisamente por culpa de toda esta xente, vale? Porque eles o que non queren, por suposto, é deixar de producir cartos. Entón é eso, vale? O precipicio
é un pouco eso, vale? De feito, xa estamos nun punto co tema do planeta nunha situación de non retorno, vale? Simplemente non hai, xa estamos nun punto no que non se vai poder volver pois a situacións de antes, porque todo o dano que se lle fixo ao planeta pois é moi difícil de recuperarlo agora, vale? De feito, falámoslo no capítulo da crisis climática, estamos nun punto de non retorno, vale? Por eso que mirando eso, mirando como se están destruindo pois os dereitos humanos, mirando como se están destruindo todo, en vez de ter unha visión globalizada pois das actuacións, vale? Unha versión globalizada dos dereitos e todo eso, e actuar pois para a comunidade internacional, o que fai que nos axudemos a comunidade internacional, toda a comunidade internacional entre todos os países se axuden entre eles, fai que cando lle faga falta axuda algún, pois sempre vai haber outro que lle bote a man, vale? Cando está pasando o que está pasando en Palestina, cando está pasando o que está pasando en Sudán, etcétera, etcétera, pois o que miramos é que non hai ninguén que se este botando unha man como hai que facelo, vale? Parando a guerra, prohibindo, facendo rendir contas, etcétera, etcétera, vale? Iso é unha forma, pois, de estar caendo por un precipicio, vale? Por lo tanto, a hora de estar caendo por un precipicio, xa, co tema da crisis climática na man, co tema dos dereitos humanos, co tema das guerras, de Donald Trump tamén, o que nos din é que hai que enfocarse no principal, vale? Que intentar, pois, xa que non hai volta atrás, pois, amortiguar a caída, ou intentar agarrarse a calquer sitio, ou non mirar por non caer, vale? Ese é unha metáfora de facer, vale? Pero, por exemplo, centrarnos en política, centrarnos en arreglar todo desde as institucións, para que as institucións non nos poñan trabas a hora de querer levar a cabo todas estas políticas que nos benefician a todos, vale? Que xa non só a nosotros, senón as futuras, a nós, senón as futuras xeneracións. Eso creo que é importante, vale? Lonxe de, pois, como vamos a ver, como miramos a Pedro Sánchez sempre dicindo España, España, coa bandeira sempre na man, mirando por la macroeconomía, pero despois esa bandeira o ten cegao, vale? A bandeira do país o ten cegao e non mira pois o importante, vale? Durante 2 anos, precisamente por eso, por mirar por o seu país, por mirar por unhas eleccións, etcétera, etcétera, non quiso mirar as consecuencias que tiña vender tantas armas a Israel, e agora quere lavarse a cara, pero xa caeu por o precipicio. Podemos mirar pois como non se queren tomar as medidas necesarias para frenar o avance da crisis climática. Como non se quere frenar pois esta subida de prezos que está afectando tanto a clase traballadora, vale? Como eso, pois moitas outras cousas. Por lo tanto eso creo que é o importante, vale? Centrarse na sociedade en sí, en que todos somos iguales, non hai distinción, vale? E podemos mirar tamén pois o que fixeron cos apátridas saharauis, vale? Que os deixaron pois de portas para fora. E obviamente, como dicían, pois parece que o fixeron a propósito para non molestar a Marrocos, vale? Nada, vamos con este vídeo. A min soa xa de que xa utilizaran este término antes, non sei se o vídeo é bello ou simplemente pois están reutilizando o término de Israel, vale? Un xogo de palabras, pois no que tenden a xogar con esas palabras para decir que Israel pois ven sendo a defensa do inferno, vale? Así es el día a día en Gaza. Dolor y desesperación sin fin, porque el ente genocida de Israel sigue cometiendo las peores atrocidades imaginables, y porque la comunidad internacional sigue sin reaccionar. La ventana de Overton ha sido volada por los aires, y lo que hace unos años parecía impensable, ahora es el pan de cada día. No se entiende de otro modo que en tan solo la última semana Israel haya cometido todas estas barbaridades. Y son solo una pequeña muestra. El ejército israelí irrumpió violentamente y soldó la puerta de un orfanato palestino con licencia en Hebrón. Están cortando deliberadamente el suministro de alimentos y necesidades básicas a los huérfanos. La definición de terrorismo y barbarie.
Médicos en Líbano denuncian el uso de metralla con tungsteno por parte de Israel. Se trata de una munición de racimo experimental que contiene pequeños cubos de tungsteno que actúa como metralla dentro de las heridas para hacer el máximo daño posible. Dejan residuos de metales pesados altamente tóxicos dentro de la herida que permanecen en el organismo de las víctimas, envenenándolas y provocando insuficiencia orgánica. Israel está utilizando a los palestinos como cobayas experimentales de sus armas más criminales, que luego vende a Occidente. Soldados israelíes torturaron a un niño pequeño en Gaza, incluyendo quemarle la pierna con un cigarrillo e insertarle un clavo. Una técnica que los sionistas consideraron adecuada para presionar a su padre a hacer confesiones. Los invasores israelíes aplastaron una ambulancia con una excavadora en el sur del Líbano y luego lo publicaron en redes como un trofeo. El ente genocida está demoliendo pueblos enteros al sur del Líbano, como este en Alcantara. El propio Netanyahu ha compartido orgulloso en sus redes sociales vídeos de cómo destruyen infraestructuras civiles. Un simple recordatorio: destruir hogares e infraestructuras civiles es un crimen de guerra. Por lo que sí, el presidente del ente genocida de Israel está retransmitiendo orgulloso sus propios crímenes de guerra para que los vea todo el mundo. Un paramédico descubre que una de las víctimas de un mortífero ataque aéreo israelí dirigido contra familias desplazadas en Beit Lahia es su propio hermano, una más de las miles de trágicas historias que provocan el sionismo en Oriente Medio desde hace décadas. Un vídeo obtenido de la cuenta de un soldado israelí documenta la magnitud del genocidio sin precedentes en la Franja de Gaza. Una ciudad entera convertida en cenizas, y sus verdugos lo celebran y muestran orgullosos. Mila tenía solo 3 años de edad. Fue asesinada por el ejército infanticida de Israel junto a su madre tras un bombardeo en el sur del Líbano. El sionismo sigue matando niños a diario, ya sea en Gaza o en Líbano, mientras la prensa lo normaliza. Israel destruyó la estatua de Jesucristo en la aldea cristiana de Debel, en el sur del Líbano. Atacó a las comunidades cristianas ante el silencio internacional, y ahora están arrasando con maquinaria pesada los paneles solares que proporcionan electricidad y agua. No, los paneles solares de una aldea no son objetivos militares, es otro ataque deliberado contra infraestructura civil. Israel asesinó a Imad Mikdad. Su crimen fue tener una estación solar de centro de carga de teléfonos celulares para ayudar a los gazatíes a tener contacto con el mundo. Enviaron drones a asesinarlo y destruir todo. Colonos israelíes abrieron fuego contra una escuela en la Cisjordania ocupada, matando al menos a 2 palestinos, incluido un estudiante de 14 años. Sí, entraron en una escuela de secundaria, agredieron a estudiantes y mataron al menos a uno de ellos. Soldados sionistas tirotearon a un hombre que se estaba ocupando de una colonia de gatos. Otro asesinato impune entre los cientos que cometen día tras día. ¿Y qué hace ante todo esto la Unión Europea? ¿Ha sancionado ya a Israel por cometer semejantes atrocidades? No. Va a sancionar a Israel por comprar a Rusia cereales robados en Ucrania. Como lo oyes, la Unión Europea ha sancionado a Israel por comprar cereales, no por cometer un genocidio en Gaza, invadir e iniciar una limpieza étnica en Líbano, ni por atacar a Irán matando a miles de personas. Israel seguirá asesinando palestinos impunemente y mofándose de ello ante nuestras caras. Creo que non hai nada máis que dicir sobre este vídeo, vale? Fala por si só, é duro, vale, de mirar. To God, I think the first time I ever heard about universal health care, I was, even as a concept, I was for sure in my 40s. And I just remember thinking, oh my God, that's like socialism, that's communism. Y si el mayor lujo no fuera un coche, ni una casa, ni siquiera el tiempo, sino poder ir al médico sin miedo, en Estados Unidos hay cada vez más gente empezando a atar cabos. No de golpe, no todos, pero empiezan a darse cuenta de que ponerse enfermos puede arruinarles la vida. No es una exageración, no es una metáfora, es una realidad cotidiana. Es hora de despertar. As Republicans, we didn't grow up in a world where anybody was talking about the fact that universal health care existed in other countries. Like, we didn't know that. All we knew is that the Democrats were communists or socialists, which sounded like the same word to us, and that our healthcare system is just how it always has been. That it's just like
this is what capitalism is. Everything is privately owned and you pay for it, and there's companies that provide that service and they get a profit. Of course they do, because they're providing a service, and that's just how it is. Honest to God, I think the first time I ever heard about universal health care, I was, even as a concept, I was for sure in my 40s. And I just remember thinking, oh my God, that's like socialism, that's communism, because those were the same words to us growing up. And it never, not once I didn't grow up with the internet, you know? And so, and the NBC and ABC, the three news channels we had, they didn't get into in depth about how every political system in every country worked and what benefits they got, whether they got Social Security or healthcare or college, or you didn't know about any of that. So when you very first hear about it, you've got 40 years of believing one thing is true, and then all of a sudden my snot-nosed kid is trying to tell me, no, you have it all wrong. This is the standard. The standard is that a country provides its citizens with health care and upper education and a home, or a living wage to buy a home. Like, that's the standard. O que falamos, vale, o sistema tal como é, vale, tanto as dereitas como ese sistema capitalista, o que busca é unha sociedade inculta e totalmente sin información, vale. No momento no que a sociedade empeza a ser culta, no momento no que a sociedade empeza a pensar por si mesma, a exixir os seus dereitos, pois obviamente o capitalismo non está a favor, e tampouco é posible ese sistema capitalista tal como está concebido, vale? Moito menos o sistema estadounidense, vale? Porque como falábamos aquí, fala dunha das peores cousas que se pode facer, vale? Que é intentar gañar cartos pois coa saúde da xente, vale? Que ti intentes gañar cartos porque alguén está mal de rompeuse unha perna, padece unha enfermedade, por ter que facerlle probas, por facerlle un diagnóstico, por facerlle un trasplante, etcétera, etcétera, que ti queiras ganar cartos con iso, é moi triste, vale? Eso é o peor que se pode facer. Precisamente por eso ten que ser un dereito constitucional, xa, vale? En calquer país é un dereito que este blindado pois na Carta dos Dereitos Humanos e todo, o mesmo un dereito a vivenda, o mesmo dereito a comida, vale? Un salario, unha paga mínima, etcétera, etcétera. Pero obviamente a xente que puxo as normas do xogo, vale, deste xogo, sobre todo nos Estados Unidos, non queren quedarse sen eses beneficios. E nin sequera pensan pois que sexan malas personas por estar gañando cartos a costa da saúde da xente, vale? Teñen un montón de cartos, teñen unha empresa que lle está xenerando cartos, e precisamente eles consideran que triunfaron na vida, etcétera, etcétera, cando que non se dan conta que precisamente por ese modelo, para que eles poidan ter podan estar por riba económicamente dunha maior parte da sociedade, é precisamente porque se alguén está enfermo algún día e non pode pagalo, morre. Se alguén ten que ir ao médico porque está enfermo e non pode pagalo, vai morrer tamén. O tema é así, vale? Se non podes pagalo, morres. Obviamente un sistema sanitario non te pode deixar morrer porque ti non teñas cartos. Obviamente se prioriza as vidas das persoas por riba do beneficio económico, vale? Eso é o normal. O que non é normal é pensar que defendes un modelo legítimo de negocio ou de empresa ou de gañar cartos cando te dedicas a gañar cartos coa sanidade, cando precisamente cando alguén non o pode pagar, pois ti gañas cartos, vale? Eso é o máis triste de todo. É precisamente o mesmo, vale, co acceso a información, vale? A mí pareceme igual de importante pois o acceso á educación, o acceso a tal, fomentar sempre a pública, porque unha privada pois sempre vai ser xente que fomente sobre todo ese negocio, vale? Ese tipo de negocio, por lo tanto, van a estar de acordo pois con facer negocio coa educación. Pero un claro exemplo, vale, foi pois cando foi da Segunda República, pois todas esas construcións de escolas que obviamente destacaron en comparación pois cando non había unha república, vale? Por lo tanto, a educación sempre é un ben necesario. Moitas veces é o que non nos damos conta de que vivimos nunha xeración moi
moi privilexiada por ter un acceso a calquer tipo de información moitas veces pois por ter a nosa propia opinión ou porque o consideramos aburrido ou porque precisamente este tipo de contidos non lle fai falta, o sea, non entretén a ninguén, vale? Non hai ninguén pois que os entreteñan, non hai a ninguén que se queira poñer isto pois para distraerse, etcétera, etcétera, este tipo de contidos, deste tipo de formacións, vale? Precisamente precisamente eso polo que a sociedade pois moitas veces é tan manipulable, tan engañable, vale? Cando precisamente collemos internet, facemos unha búsqueda e saímos de dúdas, vale? De todo isto. Por eso me parece moi importante sempre fomentar a educación pública. Esto no es nostalgia, es negocio. El fenómeno de las tradwives no trata realmente de volver al pasado, sino de venderte una fantasía muy concreta sobre cómo debería ser tu vida. Una imagen aparentemente sencilla, ordenada y natural que en realidad está cuidadosamente construida para encajar en las reglas del espectáculo digital. Porque lo que estás viendo no es una mujer viviendo tranquilamente en su casa, sino una representación diseñada al milímetro donde cada plano, cada gesto y cada tarea están pensados para resultar atractivos. Donde lo cotidiano se transforma en algo estético, limpio y casi hipnótico. Te enseñan pan recién hecho, mantequilla batida a mano, recetas elaboradas desde cero, siempre con luz perfecta, con tiempo, con calma, con una sensación de control absoluto que poco tiene que ver con la realidad del trabajo doméstico. Y eso es clave, porque nunca ves lo otro. Nunca ves el cansancio acumulado, la repetición constante, el esfuerzo invisible que implica sostener una casa todos los días, las tareas que no son bonitas, que no son lentas, que no se pueden grabar en plano corto con música suave. Eso desaparece. No existe en ese relato, y no existe porque no funciona dentro del algoritmo. Con las tradwives, la sumisión al heteropatriarcado se convierte en contenido. El esfuerzo para satisfacer al marido se transforma en estética y supuesta autosuficiencia. Y ahí aparece otra contradicción, porque todo ese universo aparentemente natural depende completamente de una infraestructura tecnológica que no se ve pero que lo sostiene todo. Cámaras, edición, plataformas, redes, servidores, centros de datos. Sin todo eso no hay vídeo, ni relato, ni influencia. Y sobre todo, no hay dinero. Porque sí, esto genera mucho dinero, lo que cambia completamente el papel que se está representando. Esa mujer que aparece como ama de casa tradicional acaba siendo, en la práctica, quien genera ingresos, quien sostiene el proyecto, quien construye una marca personal que puede implicar equipos, publicidad y estrategia. Lo que se presenta como tradición es, en realidad, un producto perfectamente adaptado al presente. Una fantasía que parece mirar al pasado pero que funciona dentro del capitalismo digital con total precisión. Y lo más inquietante es que no solo genera beneficios, también construye un relato, porque convierte la desigualdad en algo bonito, una renuncia en una aspiración y un modelo que limita en una elección que parece libre. Pero cuando una idea encaja también con el sistema que te explota, cuando se convierte en contenido rentable, en tendencia y en aspiración colectiva, en realidad no lo está cuestionando, lo está reforzando. Dejamos una pregunta en el aire. ¿Siguen haciendo estas tradwives todas estas cosas cuando la cámara no graba? O término de tradwife saiu sobre todo pois precisamente con esta creadora de contido que saiu aí, a Ro, ou como se chame, o Ro, ou como se diga, precisamente defende ese modelo, vale? Miramos pois que digo, hoxe Pablo iba non sei onde, eu quería facerlle non sei que, ela deféndese esa forma, vale? Non mira precisamente o trasfondo que hai aí detrás de facer esa muller sumisa que sempre está mirando polo do seu marido, etcétera, etcétera, vale? Ninguén está falando pois de ter unha relación tóxica na que non mires nunca por tal, pero non nesas condicións na que ela é totalmente sumisa o que queira facer el, vale? E non son capaces de ver esa imaxe que están transmitindo a sociedade cando pois o que fan moitas veces é dicir, pois darlle a volta e facer como que é Pablo o que lle fai a comida a ela e que mira por ela tamén como que non hai tal, que non hai igualdade. Pero obviamente sí que hai ese concepto de volver ao pasado, vale? De que a muller ten que normalizar as cousas de casa, sempre ten que estar pendente de que non lle falte nada ao seu marido, a súa parella,
sempre ten que estar pois que pendente del, etcétera, etcétera, vale, ele é home de casa, etcétera, e todo eso, vale, a creadora de contido, bueno, é precisamente ese o problema, vale, empezar a mirar pois que unha porque despois o modelo que temos de sociedade, de educación sexual, de educación de parella é precisamente o educar as mulleres para ser así de sumisas aos homes, e non, pois obviamente de impoñer as súas necesidades, de impoñer as súas cousas, vale, e tal. Outras das cousas que hai tamén é que nos fiamos moitísimo pois do contido que se crea nas redes sociais, e hai moita xente que non sabe ou non entende ou non quere aceptar pois que non é o mesmo facer un contido para unhas redes sociais no que se mostra unha cara, vale, no que pois intentan que todo saia limpio, que todo saia, non, idílico, etcétera, etcétera, cando en realidade pois é de outra maneira, vale? Por iso a pregunta final de se fan eso mesmo cando non grava a cámara. E obviamente pois probablemente non, no? Ninguén vive pois pensando que todo quede estéticamente ben, con esa luz perfecta, ese tal, cando, por exemplo, te levantas, te fas un café e non estás pensando pois xa recollerás despois, ou al menos no meu caso, pois a taza ou o que sexa. E nada, vamos a deixar por aquí o 12, vamos a pasar polos titulares, vale? E nos di, Ábalos critica a impostura permanente de Aldama e insinúa que Jessica Rodríguez pactou con el a súa declaración no Supremo. Unha xueza absolve a citadora Pilar Baselga por chamar Begoño a esposa do presidente do goberno. O PSOE denuncia no Congreso que Vito Quiles usou un despacho do PP para amenazar a Begoña Gómez. Ayuso transferiu ao Hospital Estrela de Quirón de 30 millóns que estaban destinados a cuidados paliativos e atención á sanidade pública. A mí pareceme moi grave que se este blanqueando precisamente o uso das institucións, o uso precisamente dunhas institucións, o uso de un posto de traballo que te dá certa superioridade ou certas capacidades para exercer o teu traballo con respecto a outras persoas, sobre todo no caso, eu quero denunciar precisamente o meu caso da revisión da mutua. Todos sabemos pois que as mutuas miran, son prácticamente empresas privadas que lle dá todo igual e o que queren pois é devolver a xente o tal, vale? Pero a mí parece unha vergonza pois a miña situación, que obviamente pois non me apetece falalo e non me apetece abrirme aquí, aínda que xa máis ou menos creo que xa contei todo o máis tal, precisamente ter a capacidade de dicir, bueno, eu teño o dereito de dar este diagnóstico, o dereito de dar o diagnóstico tes, como pode ter unha persoa de invitar o seu despacho a esta persoa, vale, o Vito Quiles por poñer un exemplo, pero utilizar as institucións, mentir, precisamente quitarlle importancia a un problema tan grave como é o meu caso. Eu, por exemplo, no meu caso nunca había dado con algo tan grave, a manipulación, o acoso e o maltrato psicolóxico no traballo e as consecuencias que está tendo para min no día a día e no desenvolvemento da miña vida, vale? Da miña rutina diaria, da miña como se di, vida social e todo, precisamente quitar e darlle a capacidade a unha persoa de ser tan corrupta, de exercer o seu posto desta maneira, a min pareceme moi grave, vale? E precisamente estar intentando reclamalo por todos os medios posibles e que se cerren os casos de forma rutinaria, sen que importe a situación persoal de cada un. Eu, a verdad que non entendo, me parece moi grave e quero denunciarlo tamén porque eu estou mirando, pois que xa non é a primeira vez que isto pasa, vale? Me ten pasado máis dunha vez de querer denunciar certas cousas e que se intente blanquear, como é no caso da persoa coa que teño, ou a persoa, por decirlo entre comillas, coa que teño que convivir, que
que cada vez que el xenera violencia, pois non hai ninguén que medie de por medio, pero cando eu teño que salir a denunciar pois o que estou pasando, o que estou vivindo e que me están entrando na casa, etcétera, etcétera, pois aí todo o mundo sai a defender e que non sei que non sei canto. Eso é precisamente corrupción, vale? E despois de utilizar que é algo que teño pendente aínda de mirar e de denunciar, utilizar pois un posto que te dá certos privilexios precisamente cando exercelo dunha maneira na que non é legal, vale? Porque eu, por exemplo, non é legal o que me fixeron a mí na miña casa, na porta da miña casa, e como me levaron, vale? Porque non é legal, porque non estaba avalado por ningunha lei, vale? Eso é así. Por lo tanto, a xente non ten responsabilidade ninguna absolutamente con todo isto. Eu quero denunciar precisamente que esta corrupción, precisamente as institucións, blanquear o uso das institucións, o uso destes postos privilexiados que che conceden moitas veces pois este tipo de situacións con estos fins, vale? Precisamente sen estar totalmente justificados. A mí pareceme, eu o digo porque son víctima de todo isto, precisamente desta corrupción e deste maltrato psicolóxico continuado, vale? Que aínda por riba dificultan a miña recuperación psicolóxica para poder eu seguir volver a traballar, e aínda por riba pois que se estén rindo de todo isto, non? Como podemos verlo, isto para eles é algo que lles fai moita gracia, é algo que lles dá risa, e non saben precisamente, pois non son conscientes do mal que se están a facer eles mesmos e para os demais tamén, vale? Por eso que lonxe de ser, pois, ou de ir de héroes ou de graciosos, vale? Todo isto a min non me fai gracia ninguna, a calqueira que teña dous dedos de frente tampouco lle vai a facer gracia que leven a ninguén así e que se usen os postos de traballo tan ilegalmente, desta forma tan corrupta, e que aínda por riba despois se defendan entre eles a unha magnitude que mete medo, vale? Que mete medo e que dá asco, porque a min, sinceramente, o que me xenera esta situación e o que me xenera pois todo o que vivín e o que me demostrou a xente comportándose sen nada, vale? Demostrando ser non ser persoas, porque unha persoa non se comporta así, unha persoa non fai eso, vale? E moito menos se educa e manda ese exemplo, demostrándome eso, a min o que me xenera moitísimo asco, vale? E a min o que se me demostrou como a cidadanía, como a sociedade, como a todo, é unha puta merda, sinceramente, dá asco mirar o mundo no que estamos a vivir. É algo pois que a min tamén me axuda precisamente a impulsar a non centrarme a non facer caso precisamente pois a este tipo de xente, vale? Porque non teñen nada que ensinar, senón todo o contrario. Todo o que fagan, pois o que hai que facer é coller o exemplo do que non hai que facer, vale? E precisamente a min algo que me anima a facer este tipo de canais, este tipo de contido, é precisamente intentar ser a voz da razón e deixar un mundo moito mellor do que esta xente intenta facer ou esta xente intenta demostrar, vale? Precisamente ser unha persoa honrada e unha persoa que mira e sabe honrada, vale? Sobre todo, que a palabra non perda valor, porque a palabra, a min me pode vir fulanito a decir o que lle dé a gana, que eu vou saber, para min, de entrada, a sociedade no seu conxunto xa perdeu toda a veracidade da súa palabra, vale? Ti cando mintes continuamente, sobre todo todos os días, sobre todo tipo de cousas, vale? E ainda por riba ríeste, mofaste de vulnerar os dereitos fundamentais dunha persona, reírte como se creeras ou como se pensaras que iso te dá unha posición superior, cando é todo o contrario, vale? Se ti tes que recurrir a vulnerar, a desprender a alguén dos seus dereitos para ti intentar colocarte por riba, mostra que eres unha persoa moi miserable, vale? É o mesmo pois que intentar encarcerar a alguén de maneira injusta, pois para sacala do mesmo, vale? É máis ou menos o mesmo, porque non queres darlle a razón, etcétera, etcétera, pero só demostra corrupción, que as institucións non funcionan e que o que fai falta é tirar todo isto que se está mirando, pois facer collelo como exemplo do que non hai que facer, coller os bons exemplos, vale? Unhas boas filosofías de vida, unhas boas filosofías sobre como levar e vivir a túa vida sen meterte con ninguén, vale? Sen quitarlle os seus dereitos
a nadie, ni moito menos pensar que estás por riba porque esta persona careza de dereitos, non? Precisamente pensar que eso te dá a ti superioridade, cando é todo o contrario, vale? Non podo dicir por qué, porque obviamente cae de caixón, pero isto é así, vale? É tan grave como soa, vale? Pero precisamente o que se intenta é normalizalo e vivir así e creer pois que eso, defenderse entre eles, vale? Por eso a min dame asco e dame moitísimo asco, sou incapaz de salir de casa e de relacionarme socialmente con nadie porque eu teño asco a sociedade, solo unha polo maltrato social e psicolóxico que levo vivindo durante anos. Eso non hai ninguén que salve deso a toda a xente que exerceu toda esta violencia contra mí e ainda por encima pareceulle gracioso. Estou falando incluso de persoas cercanas a min que se consideran ou van de amigos. Eso para empezar. De amigos e por suposto familiares, porque non poder confiar na túa propia familia é moi triste, vale? Moitos poderes decir o que queirades, pero eu teño unha familia que non se preocupa absolutamente por nada, vale? Eu podo estar todo mal que queira, podo sair á calle e ter que enfrentarme a esta panda de burros, vale? Como os chamo eu, e a eles dalles igual, eles van a seguir vivindo as súas vidas e de feito intentando riíndose e intentar rirse e intentar pois demostrar pois que eles aínda por riba están por encima, como se te tiveran que vir a demostrar a ti algo ou como se tiveses ti que estar demostrando algo. Ou, por suposto, non penso estar demostrando nada, as cousas falan por si solas, vale? Isto é así, como digo eu, os actos dos demais non din nada de min, vale? O que os demais fagan non din nada de min. De min, da miña persoa, da persona que son, din os meus actos, o que eu digo é o tipo de persona que son eu, vale? Para cos demais. Eso creo que é o importante. Falando desto, ven a cotación da corrupción, vale? A mí pareceme que se está normalizando, está se saindo de madre o tema de normalizar, utilizar as institucións e todos estos postos para saírse coa súa, para saírse coa narrativa, vale? A narrativa, o sea, o conto, vale? Que simplemente que hai alguén que lle dé a razón a narrativa de outro, aínda que a narrativa dunha persoa sexa ser un maltratador, é un cantamañanas, vale? Un mentiroso, porque esta xente normalmente son uns mentirosos e necesitan todo isto, toda esta corrupción, toda esta manipulación por detrás, precisamente para salirse coa súa, mentir, porque non é verdade todo o que están dicindo, e unha vez minten, pois que hai alguén que tamén sea un corrupto, que firme, que lles dé a razón, e así intentar demostralo pois de cara ao público, vale? Pero eso é o que teñen. Unha persoa formada que ten información sobre todo isto, obviamente o que non vai pasar é que o van a engañar, simplemente eso é así, unha sociedade ben instruída non a engañan, vale? Por lo tanto, poden dicir o que quera. Nada, eu precisamente denunciar, quero recalcar precisamente esa saída de desmadre que se está facendo, pois levando a cabo toda esta corrupción dende as institucións. É que non é normal, eu por suposto nunca vou a blanquear, nin penso darlle a razón a alguén que utiliza as institucións para saírse coa súa. Vale, pois como titular a comparecencia de avalos polo tema das mascarillas, vale? O goberno galego encarece os precios da vivenda protexida e abre o acceso a fogares que gañan 5.000 euros ao mes. Pois non sorprenda a ninguén esta política de dereitas totalmente de partidos como o Partido Popular, vale? O problema non é, o sea, xa non só é deles, senón de quen aínda por riba de saber como actúa esta xente, a quen están beneficiando, pois o siguen votando, vale? Siguen defendendo este tipo de políticas. É que non vai haber quen lles dé na cara con toda esta porquería que están facendo a xente, porque isto é, se ti votas un partido como este, estás generando esta violencia contra a poboación tamén, vale? Eso é o que hai que ter en conta tamén. Hoxe, 4 de maio de 2026, a actualidade do Sáhara Occidental arranca sen grandes novedades de última hora, pero con varios frentes abertos que marcan o momento político e social do conflicto. Nas Nacións Unidas, o proceso de revisión da MINURSO entra nunha fase técnica pero relevante. Tras as últimas consultas no Consello de Seguridade, o debate se céntrase agora no futuro papel da misión dun contexto onde o referéndum de autodeterminación segue sen horizonte claro. A cuestión xa non é solo
que fai a Minurso, senón que se espera dela nos próximos meses. A ONU abre a revisión da Minurso nun escenario de presión e bloqueo. En paralelo, o foco se desplaza hacia España. A proposición de lei sobre a nacionalidade de saharaui avanza no Congreso en medio de negociacións discretas. Sumar intenta traer o PSOE con enmiendas que podrían desbloquear a norma, mentras miles de saharauis seguen fora de regularización extraordinaria aprobada recentemente polo goberno. Pois ese é un pouco discriminación, vale? Porque prácticamente discrimina casi na súa totalidade esa norma ás persoas saharauis. Parece ser que é un punto que é unha norma imposta a propósito para a sociedade saharaui, vale? Amman emite un documento de evaluación de posición asignando un representante especial ao presidente palestino, Ali Saad, o xefe dos tecnócratas na conferencia de Fatah. Por valor de 270 millóns, a ocupación aproba un gran presuposto para construir novas carreteras de asentamento de Cisjordania. O número de mortos na Franxa de Gaza aumenta a 72.612 e as lesións a 172.457 dende o comezo da agresión. A estas lesións hai que sumarlle pois a destrucción dos centros sanitarios que impiden a recuperación de todas estas víctimas, vale? Un tribunal anual, o testimonio de Netanyahu en casos de corrupción. Que ten que ver o dueño do restaurante coa historia? O tribunal cancelou o testimonio do primer ministro israelí Benjamin Netanyahu nos casos de corrupción que estaban programados por o Luz, mentras que a radio do exército israelí indicou que o abogado de Netanyahu entregou ao tribunal unha autorización durante a noite. O canal hebreo informou que o asesor judicial do goberno, Yali Mayara, acordou reunirse co equipo de defensa de Netanyahu para manter conversacións preliminares sobre o posible acordo de culpabilidade no seu xuizo penal en curso. O domingo, un informe do Canal 12 de Hebreo revelou que a mediación secreta está tendo lugar entre o abogado de Netanyahu e o presidente israelí Isaac Herzog, co obxectivo de chegar a un acordo sobre a concesión da amnistía ao primer ministro polos crímenes de corrupción dos que se lle acusa. O informe dixo que estaba levando a cabo negociacións informais entre o abogado de Netanyahu e Hezbollah baixo os auspicios dos empresarios. O sábado pola noite ha estado nos titulares despois de organizar as celebracións de cumpleanos do chamado ministro de Seguridade Nacional Itamar Ben-Gvir nun restaurante no asentamento de Emun. A verdade a mí que me sorprende que haxa algún tipo de tribunal xuzgando o primer ministro Netanyahu. Unha por toda a corrupción mundial que demostra o Estado de Israel levando a cabo un xenocidio, perpetrando e blanqueando, vale? Non hai ninguén en Israel que este en contra do xenocidio, vale? E despois, porque obviamente el utiliza as institucións a modo de unha forma na que quitanlle toda a seriedade posible. Por eso que obviamente dentro de esa corrupción que el ten aí dentro, obviamente esto demostra unha corrupción, que se o esté xuzgando a él, a mí parece, sorpréndeme bastante, vale? O primeiro, pois levar a cabo todo tipo de vulnerabilidades contra unha poboación palestina e utilizar as institucións moitas veces, como podemos ver no caso da flotilla, etc., son secuestrados en aguas internacionais e despois utilizan os xuzgados propios de cada zona para xuzgalos a eles, cando eles están aí secuestrados ilegalmente. Eles non foron voluntariamente a Israel, eles a onde iban era a Palestina, vale? Por eso que sorprende moito que con esa corrupción que demostran ter esas institucións que estén xuzgando a Netanyahu, pois obviamente sorprende. Non sei moi ben que quere decir isto, ou simplemente que o seu adversario político tamén quere destruílo a él. Non teño moi claro esa riña de poderes que hai aí dentro. Sinceramente, a verdade é que a imaxen que transmiten cara a fora é a de completa unidade e apoio a
a todas estas accións que se levan a cabo, vale? Buscan refugio en Dubai tras un bombardeo interceptado polos Estados Unidos de América. Os xefes de comercio da Unión Europea e Estados Unidos reúnense en plena escalada. Choque en Hormuz, Teherán di haber frenado a Armada estadounidense. Un atropello múltiple deixa polo menos un morto en Alemania. A cara oculta da propaganda proxeneta. Ante a enésima xira da propaganda prostituyente de Georgina Orellano, dirixente da MAR, redifundimos a verdade tras a súa pseudo sindicato da man da investidora argentina Moira Goldenhorn. O acusado polo triple feminicidio que conmocionou a Argentina será extraditado dende Perú. Tony Jansen, alias Pequeno J, está acusado da tortura e asesinato de Morena Verdi e Brenda do Castillo, ambas de 20 anos, e Lara Gutiérrez, de 15. A acusación pide 21 anos de cárcel para o militar acusado de feminicidio da súa esposa diante dos seus fillos no Puente de Vallecas, en Madrid, en 2023, un mes despois de que ela demandara o divorcio. O xuízo comezará mañán martes. A fiscal Elvira Tellada avisa de que o material de agresión sexual infantil que aflora é só a punta do iceberg. Considera necesarios novos tipos de paneis para encaixar a delincuencia online, con suplantación de identidade. Os medios marxinan a información sobre violencia machista, que cae a mínimos. Un informe mostra que entre 2017 e 2025 a cobertura media foi só dun 1,6 do total. Cada vez se informa menos. Peor é sen contar. Canta máis falta fai visibilizar isto para educar a sociedade, menos visibilidade se lle dá. 3 menores detidos en Palma de Mallorca por unha agresión sexual en grupo a unha compañeira de clase na súa casa a que foron co pretexto de falar. Cuidado, estamos falando de menores de idade. Menores de idade que mira ti que educación sexual teñen, vale, de levar a cabo violacións en grupo. O feminicida de May Allen, unha muller de 32 anos embarazada de semelos, a xuízo dende hoxe en Victoria. O asesino fuxiu tras asestarlle unha docena de puñaladas ante a súa filla de 2 anos. O acusado, a súa parella, tiña orden de alonxamento. A día de hoxe registramos 32 feminicidios e outros asesinatos de mulleres e nenas a manos de hombres no que vai de ano 2026. E como falábamos, vale, do que vai de 2026, podemos decir que máis dun mes de 31 días, cada día hubo un feminicidio, vale? Esos son os datos. Nos din que non son casos aislados. Ingresa en prisión o home de 22 anos detido cando estaban estrangulando a súa parella en Donostia. Gracias a unha chamada, os agentes puideron salvar a muller de 24 anos que estaba semi-inconsciente. Aquí din, mira, o podcast de feminicidio.net, Cassandra News, un espacio feminista imprescindible. O algoritmo e o patriarcado adaptándose a este tempo. Non olvidemos que o crean humanos, varóns na súa maioría. Pois como dar no clavo, vale? Eu xa o dixen varias veces e pareceme imprescindible, vale? O podcast de elas é un podcast precisamente no que va a ter toda a información sobre feminicidios, vale? Da man de expertas na materia. Denia, Valencia, unha policía nacional fora de servicio reduce a un home de 74 anos que estaba dándolle unha paliza á súa esposa de 72. Alarma en Barcelona por 4 apuñalamentos en 24 horas con 2 víctimas mortais. O detido polo asesinato dunha muller en Esplugues de Llobregat pasará a disposición judicial. Fontes dos Mossos indican que a víctima era maior de idade. O Ayuntamiento de Esplugues ha convocado unha concentración esta tarde. Detido en Arenis de Mar, Barcelona, por violar e intentar asesinar a unha muller a que conoceu nunha aplicación. O agresor utilizaba varios perfiles falsos e tiña antecedentes. A investigación iniciouse en febreiro cando a víctima ingresou na UCI. Aquí nos presentan un artículo, vale? Prostitución para homes con discapacidade. E nos din, neste artículo realizo unha crítica argumentada á chamada asistencia sexual, un eufemismo que pretende legitimar a prostitución para homes con discapacidade e para persoas ancianas. A analoxía coa asistencia persoal
é falsa. Non estamos falando de coidados, senón de proxenetas que esperan obter diñeiro público e privado usando o lenguaxe dos dereitos e abusando das mulleres migrantes e precarias. Pois obviamente é así, vale? O que hai que pensar é que non se está levando a cabo unha transacción en un comercio de ningún tipo de produto. O que estamos a falar é dunha muller e da súa integridade sexual, e non estamos a falar dunha compra, estamos a falar dunha violación dunha persoa, vale? Dunha muller, sobre todo, pois, con persoas discapacitadas e con señores maiores, vale? Por iso que a prostitución non é un comercio lexítimo, a prostitución é unha violación, vale? Ou non é un mira, pon aquí, a prostitución non é un traballo, é explotación sexual, é unha violación, vale? A propia prostitución é unha violación de o propio sistema económico, pois actuando por detrás e colocando a muller pois como un produto, e todo isto xa o miramos outro día, vale? E botadelle un ollo, pois obviamente o artigo, porque seguramente o artigo fale moito mellor do que eu acabo de explicar, precisamente de por que non é lexítima a prostitución, vale? Ni sequera pois para persoas con discapacidade nin para ninguén. E nada, o deixamos aquí por hoxe, vale? Mañán máis. Recalcar como sempre a importancia de involucración na eliminación das violencias machistas, vale? Porque senón, pois non todo carece de sentido, todo carece de importancia, vale? Se non vamos a construir unha sociedade mellor, que vaya mellor, moito máis culta, con moito máis coñecemento, unha sociedade que vaya aprendendo, que vaya mellorando a medida que vaya avanzando hacia ese objetivo de ser feliz, e non o contrario, vale? O propio sistema económico, tal como está estruturado, canto máis feliz é unha persoa, porque menos dependencia económica ten de traballo, do que sexa, máis egoísta é, máis tende a fomentar a incultura, o engano, vale? E o aislamento. Por lo tanto, non é un camiño hacia a felicidade lexítima, porque xenera violencia contra os demais, vale? Ti tendes a desprenderte e a ser un poquinho máis egoísta, porque a ti vaite ben e os demais que lle den, vale? Desta forma, pois avanzamos todos en conxunto sen deixar a ninguén atrás, vale? Por eso a importancia de que unha parte moi importante pasa precisamente por eliminar esa violencia patriarcal que se exerce, vale? Non vai ser posible, obviamente, o camiño se sigue exercendo violencia contra as mulleres, vale? Non se pode convivir, non se pode ser feliz nun mundo no que convives con este tipo de violencia a diario, vale? Porque non é real, esa felicidade non é real, é un estado de ánimo, simplemente é, pois, un sistema económico injusto que te está premiando por seguir deixando as cousas como están, vale? Se nos fixamos, pois, moitas veces este sistema premia as persoas que non se involucran del todo, vale? Como hai unha serie de persoas que teñen un público que ese público pois pode ser de esquerdas, pode ser de dereitas, e pode parecerlle mala opinión, tende a non involucrarse nestes asuntos políticos, precisamente por non quitarlle importancia, ou pois non perder ese público, vale? Pero obviamente non é respetable o pensamento que poida ter unha persoa que vota a un partido de dereitas que vai exercer violencia durante 4 anos, vale? E vai deixar as cousas mil veces peor. E nada, vamos a deixalo aquí, porque senón vamos a estar repetindo o mismo todo o rato, vale? O de sempre, non hai nada novo que dicir, simplemente pois mirar os titulares doce, comentar 4 cousas, pero pouco máis, vale? E nada, vamos a deixalo aquí, mañá nos vemos.